pasar con todos vos a ver a actualidade de outro xeito, digámoslo así, que é o que facemos cos nosos tertulianos habituais. Bueno, imos saudando xa. Víctor Tato, veña, empezou o Xeportivo. Bo día, Víctor. Si, é a primeira vez que empezas por mí. Non sei cal é a razón, hoxe. Será... Non sei, eu nunca me percatara de que non empezo por ti. Non, creo que é xa máis, non sei cantos anos levo aquí, que xa perdi na conta, creo que é a primeira vez que comenzas por mí. Sempre empezan por ti. Eu non sei se é un indicio que non queres que eu outra apertura. É mentira, é mentira. Será porque chegas de último. No, que va, sempre o citas el de primeiro. Sempre. Sí. No, Normalmente é por como estades sentados. Cuestión xeográfica. Pola orde, non sabes? Ferreiro, Como estades? Chegaron os oídos que me querían facer unha moción de censura aí aquí na emisora. Pensei que a mí... Pues está de moda, No, que non sería, esto xa dentro de pouco en todos os concellos. Manuel Peña, bo día. Bo día, a moción de censura que hai que facer a todos, totalmente tranquilo. Non sei se hai presións para que abandone a tertulia, me dixeron. Precios? Sí. Eu creo que temos todos. Bueno, eu non sei se son presións externas. Internas está claro que non, que eu estou encantada todos os xoves. Sempre digo que é o mellor día da semana no programa en canto ben que o pasamos, aínda que agora competides coa tertulia de deporte, que tamén está moi ben, tamén o pasamos moi ben. No, e ademais, sabes que eu tiño que se chama Bula, chamase Bula. Sí, Bula. Sabes que é a razón, claro. Por a antigüedade. Non, por a familia. Bueno, xa pude coller unhas maletas que te botaban da casa. No, outro día despendes da miña colaboración, tato, outro día estuvo Carmen na tertulia deportiva, pois hecho moi ben, Carmen, outro día. Sí, xa facía tempo que non estaba por aquí. Aparte non só, é dicir, por a familiares directos, pai e nai, senón tías e demás. Sí, tanto ten unha audiencia que ten que ver coa miña familia moi sólida. Non, Mira, bromas aparte, eu quería comenzar facendo un reconocimiento a Pablo Lorenzo, que é unha persoa do Ribeiro que faleceu e hai 15 días, tiña boa relación con él e no, que 15 días non sei. Sí, o Venres Santo. O Venres Santo apareceu ahora a noticia que non nos sabía. No, pois o Venres Santo, Sabíades que era o seu fillo de Brais Lorenzo? Pois eu entereime ese día. No, entereime esta semana. E ademais é que foi un cúmulo de cousas, non? Porque falecía Pablo, que, bueno, é certo que fora o Venres Santo na tertulia pasada non o mencionamos, a verdade non me acordei, pero é certo que unha persoa que ademais tirou moito polo Ribeiro, polo rural sobre todo, e polo rural, e o seu fillo uns días despois, Brais Lorenzo, lle daban o premio WordPress de fotografía pola temática das reportaxes dos lumes forestais, que tamén é algo moi noso, desgraciadamente. Moi importante, sí. Bueno, aí queda o reconocimento noso. Bueno, pois eu pensaba que está moi ben o reconocemento, pero eu pensaba que como abríamos con isto da moción de censura que decía Tato, que íbamos a ir ao tema recurrente destes días, que comentaba outro día cunha persona, mira, parece ser que se vai a resolver algo do traspaso da alcaldía, o que tería que resolverse no Carballiño a finales de mes. Me decían, como? Pero eso que é outra moción de censura na vosa zona. O sea que mirade, moción de censura, pactos de goberno, agora traspaso da alcaldía. Na nosa comarca estamos así un pouco Irixo, San Amaro foi no anterior mandato xa, e agora pois pendientes de ver que pasa coa alcaldía do Carballiño. Bueno, eu sabiche cal fora a miña interpretación fai moito tempo que non. Pero a semana pasada non estuveches, en estes días chama o ruxe que se facían fora de micro, xa se fan en micro, Ah, sí. Sí, de que hai xente que parece ser que di que non o ten claro. Non, hai o que está claro por aí dúas, non sei, como dúas fraccións no PSOE. Sí. Paco Fumera está presionando moitísimo a tres concelleiros do PSOE. Pero para que se cumpla o pacto. Para que se cumpla o pacto. Muchísimas presións, deixando desta ecuación fora dela a Diego, que é o prexudicado. Está facendo moitísima presión. Prexudicado, eso aí ten que quedar de claro a xente. Por que prexudicado? Porque cuestións de carácter político ou cuestións de tipo económico relacionadas con o económico é que ten é que vai ser expulsado, porque van reconocendo que se chega a dar do pacto por vai ser expulsado. Expulsado, que pasa? Peña,
Que ocurre? Que perde o posto na Diputación? Pois que o digan claramente. Claro, pero iso que está dicindo. Mira, de que vou facer como sempre, porque me dá a sensación de que a veces a xente, claro, empezamos a falar como si todo o mundo Supera de que vai a cosa. Claro. Vamos a ver, a finais deste mes, en teoría, debería producirse o traspaso segundo o 25. O 25, segundo o acordo de goberno Partido Popular, Partido Socialista. Outro dato que moitas veces cando falábamos aquí, que sí, que non, confirmadísimo xa que todos os concelleiros do PSOE e do PP suscribiron ese acordo, estaban todas as asignaturas ali. Agora, que pasa? Que cando se chega o momento, hai concelleiros do PSOE confirmadísimo tamén que teñen dúbidas porque non queren arriscarse a que os expulsen do partido por votar un alcalde do PP. E Diego Fernández, en este caso, se hai expulsión, perdería o posto que ten na Deputación Provincial de Ourense, pois sería, digamos, o que máis perde en cuestión económica, como dixeron. Pero entonces hai que clarizalo. Pero que te move? A ideoloxía, os intereses económicos, o teu estatus, o teu futuro político. Pero hai unha cuestión tamén sobre a mesa, que o partido ainda non se pronunciou. No, xa. Claro, que é unha das cousas que o partido, tanto a nivel provincial como a nivel gallego, pois teria que decidir, comunicarlle aos concelleiros, porque os concelleiros do PSOE din, na declaración que fai Silvia, que fai outros concelleiros, están pedindo unha aclaración, que a mí parece rarísimo que a estas alturas que non lle digan unha resposta. Sí, verdad. A mí parece moi raro, porque no pacto, cando foi daquela que tiña, como dixo Paco, que tiña o apoio, que tiña, porque lles, a ver, non lle contou a verdade aos outros concelleiros, dicindo a verdade que hai que dicilo claramente, que non lle contou a verdade aos outros concelleiros, dicindo que ao final viuse clarísimamente que non tiña o apoio do partido, porque o partido publicou no medio de comunicación dicindo que non tiña o apoio do partido ese pacto, dixo claramente. E logo abriuse expediente e foi expulsado. Pero aquí está o kit da cuestión. Os concelleiros non se lles abriu o expediente, pero se agora, eles o que teñen medo é que se agora votan a un alcalde do Partido Popular, o lóxico sería que se lles abrise. Pero eu xa digo lóxico porque de lógico non hai nada. No, pero que se están reconocendo, os concelleiros se están reconocendo que os poden expulsar. Pero atende, veremos. Cuando tú tomas unha determinación dese tipo, no pecado vai a penitencia. Entón tú tens que asumir claramente que esta situación se podía dar. Outra cosa é que sexo unos inconscientes, non? Decir, fa unha cousa e resulta que xa miraremos. Por eso agora está facendo moito Paco presionando aos concelleiros que son os que non queren chegar. Eu non sei, descoñezo o tema. O digo claramente o que non é de recibo é que tanto por Partido Socialista como Partido Popular, porque teño entendido que o alcalde en funcións, Pepe, pois daba casi por feito que tiña claro que non lle iban a dar a alcaldía. Outro día estuvo aquí nunha entrevista e o que dixo foi un pouco que está dicindo Peña, dixo que a él Fumega lle di que sí que está disposto a cumplir o pacto, pero que hai concelleiros que non. Eso di Pepe que lle dixo Fumega. Pero claro, hai aspectos que teñen que dilucidarse. Primeiro, cal é o papel de Paco Fumega? Paco Fumega vai ao seu un acto e aparece como alcalde. Oxe, en unha presentación dun libro aparece, porque eu mirei no eu. Bueno, pero eso pode ser ao mellor un erro de quen fai. Pode ser, eu alegro enormemente de que este en condicións de estar na vida pública. Agora ben, se todo o condicionas ao que diga Paco, pues dá unha impresión de un caudillaje enorme en ese aspecto, e eu creo que hai máis mar de fondo que outras cousas. Entón teñen que clarizarse e non tomar a xente de coña. Bueno, de aquí ao 25 vamos a ter unha resposta, si ou si, de unha maneira ou de outra, que tamén hai a posibilidade de que todo se quede como está. Paco sigue de baixa e Pepe en alcalde en funcións. Eso se acaba de dizer que tamén xa despois xa máis de. É dicir, ao principio de todo dicen que había unha forma, desafortunadamente a práctica de unha razón, porque Paco se tuvo que, digo desafortunadamente porque por unha porque enfermou de verdade, pero que había outra posibilidade que era, sin estar moi enfermo, darte de baixa e non ter a posibilidade de transmitirlle ao alcalde. Xo unha novedade, sabedes que xo a xunta de portavoces para preparar o pleno, e fixemos unha pregunta a Pepe, que estaba a ver, que explicara como aos veciños como vai quedar o tema, non? Aí claro, aí Diego calou, non dixo nada. O máis bonito é que Pepe dixo que non tiña nin idea, que non tiña nin idea, que non tiña nin idea, e ademais contestou-me ao grupo da oposición, dixolle, ya que soupera, non cho diría.
No, pero mira, Peña, non sei, outro día na entrevista aquí dixo que non ten nin idea porque realmente non depende del. No, claro que non depende del, pero dixo que non iba a dicir algo. É lógico que teñan os seus tempos. Pero, vamos a ver, aquí hai que ser riguroso. Tú firmas un papel, mañán firmas un crédito en unha entidade bancaria e hai que pagalo para que eso vaya para diante. Entonces, eles fan un documento donde dice con tal data se transfire en este momento, o último ano, ao Partido Popular. Eso está aí, parece ser, ou nos engañaron, ou engañou Paco aos seus compañeros. No, pero digo... No, pero cando firmaron, sabían que firmaban un acordo de goberno. Sí, sabían, pero o que está claro é que Paco díxolles que tiña o apoio do Grupo Socialista. Bueno, eso dixo claramente. Ao parecer ser non ten o apoio do Grupo Socialista. Non firma, non acaba de decir Carmen que firmaron... Sí, pero se Paco che ven dicindo que tú tes o apoio do Grupo Socialista, os concelleiros din, temos o apoio do Grupo Socialista, estás referindo que non é calidade, non é marcar, o PSOE a nivel galego. Claro, eso é salud pública. Pero mira, a ver, vamos a... Eu penso que aquí... No, mira, eu penso que, vamos a ver, que ningún é novo en política prácticamente, Claro. Eso de que se vayan a non sancionar por facer un pacto do goberno co PP, hai que miralo antes de firmar, digo eu, pero, para non verse na situación que se ten agora. Perdona, pero se ti che chega Paco Zumega che di que ten o apoio do Grupo Socialista e o dio aos seus concelleiros, pois agarran, fianse de Paco e firmaron. Que pasa? Despois xa chegou o que chegou, que o PSOE dixo que non estaba de acordo con ese pacto, e o PSOE se expulsou a Paco Zumega, e aí agora, claro, é cando venden estas cousas, claro, piden, e eles saben directamente que van ser expulsados, porque a máis diluídos, pero, se eu estou en unha organización política, neste caso o BNG, que eu sou militante do BNG, e mañá, bueno, vamos a ver, estamos falando de outra organización política. Quero decir, se esta organización política na que eu milito dice que vai pactar mañán co PP ou con vos, eu no, es que lo dijo la organización, terei que informarme a mi organización porque aí saltan as alarmas en canto o que interpreto que debe ser unha coherencia política. Se isto non o fan, a culpa é individual de cada quen. Non me creo nada, porque por unha razón, porque hai xente, homes e mulleres, de que están dicindo que é un cachondeo del Consello e que yo me voy a marchar, que non estou e nunca se foron, ni van a irse. Entonces, esta é unha situación que un vodevil de mala morte que está aquí permanentemente no tema aí, e temos que tocar, que a mí xa deixame de preocupar, son exactamente igual. O que está claro é que isto parece unha subasta. O que menos importa é o Carballiño. Non se fala do Carballiño, que só se fala do que máis o alcalde, a ver se... No, e hai outra cousa, Peña, o fío do que dice, que claro, mentres non se resolva, vemos certa parálise no sentido de que, a ver, non nos engañemos, quedaría un ano para as eleccións, e cando se pisa forte o acelerador en canto a proxectos, e como están vendo a ver quen vai a ser o alcalde, pois como que ese acelerador ainda non o pisaron a fondo, dá a sensación. Víctor, que sonríe, sabes? No, é que me encanta me escoitar aos meus compañeiros de tertulia, estou gustosamente, son todo oídos, como se suele ver. A ver, hai varias cuestións. Onde estiven ca... Agora unha primicia, Chema. Sí. Onde estiven ca miña baixa profunda, ela non me digo así. Ela, agora se sabemos que é unha muller, unha persoa. Ela, disela... Bueno, ela, unha persoa, refíreme. Non lle poño xénero, ela, unha persoa. Pode ser home como pode ser muller. No, además, indefinido. Garganta profunda. Efectivamente, bueno, baixa profunda. O que me trasladou non va a haber relevo na alcaldía, porque, como todos sabemos, a maioría non dan os números para que salga votado o Pepe como alcalde. Por lo tanto, e como ben dixo Manolo, o relevo tiña que producirse según o acordo firmado o día 25 de abril, que queda unha semana, prácticamente unha semana. Paco tiña que renunciar á alcaldía. Paco, como dixen eu sempre, eso é unha opinión minha, non é información, pero é unha opinión, eu creo que ao 99,99% ele estaría disposto a facilitar o relevo. Que acontece? Ahora preséntase unha disyuntiva. Que faz?
presentas a túa renuncia sabendo que os teus compañeros do grupo participado dos concelleiros. Bueno, os teus compañeros con barras compañeras non lle van dar alcaldía, como así está ratificado no pacto ao PP, ou quedaste a facer o traspaso. O sea, hai unha segunda opción que, como dixo o meu amigo Chema, cando se produxo esta cuestión fai 2 anos, non? Vai facer 2 anos, que podíase dar esa posibilidade, unha enfermidade que desgraciadamente foi o que aconteceu. Paco de baixa, o tirante de alcalde pasa a ser alcalde, que neste caso Pepe, e seguir como están as cousas. Outro día, cando fixeches a pregunta directamente, dixo que posiblemente, se non se cumple o pacto, pasarían a oposición. Eso foi o que dixo Pepe outro día. Vale. Outra disyuntiva que se lle plantexa ao Partido Popular: poltrona ou dignidade? Claro, dentro do noso punto de vista é moi fácil falar, porque estamos aquí, nós podemos falar, non temos que tomar esa decisión, pero claro, hai uns proxectos en marcha, uns proxectos que eles van, se pode decir vender, non é unha palabra, nunca me gustou esa palabra vender o proxecto, pero bueno, saiu unha foto, reconocer a xestión que facilitaron. Hai proxectos en marcha, pero cando se presente o da Praza Abasto, cando se presente o proxecto do novo centro de saúde, bueno, cando se presente a adquisición da parcela para facer vivendas sociais, etcétera, que digan ten a súa importancia ou non, cada un dalle a que considere oportuno. Tamén lle gustaría estar, porque están en proxecto, igual que están facendo unha serie de obras que depois podemos falar delas aí no Parque Municipal. Bien, esa é a cuestión, seguir como estaban ou esa posición. E por parte do Partido Socialista, ti crees que Paco estaría disposto a poner un brete aos seus compañeros presentando a súa renuncia? E despois, imagínate, que gobernaría o PSOE con 5 concelleiros? Non, con 6. Paco entendo que non, porque teria que darse de altas. Imagíname, outra vez, a gobernar seguiría esta situación. É dicir, estamos nunha anomalía. Bastante. Bien, despois, información que me deu a miña gorxa profunda, que non teño por que dubidar dela. Chamada aos concelleiros / concelleiras socialistas advertindo, chamada dende Santiago, vale? Chamada dende Santiago, advertindo que, lóxicamente, si se producía o relevo na alcaldía, si les facilitaban o relevo na alcaldía, que automáticamente serían expulsados. Que imagino que será a argumentación ou a razonamento que esgriman para non dar o paso. Xa sabedes a miña opinión ao respecto. A credibilidade política, lóxicamente, deixaría moito que desexar. Pero a ecuación, Tato, a ecuación en que están facendo a presión está a cuestión, pero así están facendo a presión para que voten a favor a tanto a Silvia como a Alberto como a Rosa. Bueno, e quitan da ecuación a Diego, porque a Diego hai que salvarlo. ¿Me entiendes? Por eso salvar al soldado. Claro, hay que aquí está esto non sei se é isto sí, hai que salvar ao soldado Diego, porque están facendo esa presión aos outros concelleiros. Eu tamén detecto certa presión, ou ao menos eso se desprende para min das verbas dos concelleiros, por exemplo, Silvia outro día aquí ou outros concelleiros socialistas en outros medios. Primeiro, Paco ten que renunciar. Están poñendo moito tamén a pelota no tellado de Paco. Primeiro que Paco tome a decisión. Claro, sí, pero Paco estaría disposto a renunciar sabendo que os seus compañeros non lle iban dar a alcaldía pois gustaríame preguntar. Que crees que Paco estaría disposto a dar ese paso? Tirarse á piscina? Verémolo, porque quedan uns días pasados. Evidentemente, Paco aí cumpliría a súa palabra, a súa palabra e a súa firme. Pero non creo que a ver... No, pero non vamos a opinar do que faría ou non faría, eso vamos a verlo. No, bueno, xa, pero en que compromiso poría os seus compañeros? Non, íanse que delatar, se sabe dicir a palabra. Pois se marcha ou definir, se marcharía, se renuncia, pois os seus compañeros tomarán a decisión que teñan que tomar. Pois ou lle dan ou non lle dan. Hombre, o máis fácil sería... Os compañeros, a día de hoxe, non lle van dar a alcaldía, non van a facilitar a alcaldía ao Partido Popular. Todos sabemos que eso non se vai producir. Eu creo que
mesmo o Partido Popular, bueno, os concelleiros actuales do Partido Popular saben que eso non vai acontecer. Pero mira, Tato, o máis fácil, o que estamos dicindo desde o principio, sería deixar a situación como está. Vale, e eso... Pero, é o que te iba a puntualizar, Pepe Castro, outro día, aquí, sentado neste mesmo estudio, deu a entender que eles querían que se cumplise o pacto, que se non se irían a oposición. Bueno, non negou categóricamente. No, pero deu Iso en dúbida. Ti crees que chegado esa situación que non estarían dispostos a seguir? No, eu discrepo, eu teño outra opinión e aí a deixo e a ver se me dá razón a práctica. Eu creo que isto é un balón de oxígeno para o Partido Popular e un salvavidas. Por qué? Porque neste momento o que pode facer é perfectamente marcharse por oposición. Entón, que goberna en minoría o Partido Socialista con apoios puntuais do PP. E eles quedan ben, porque o coste político vai no ter o Partido Socialista fundamentalmente, porque o Partido Popular, inda que falan tamén, e son corresponsables desta situación, teñen menos coste político. E eu creo que a situación que salvaría a cara ao Partido Popular é dicir, non cumpriron o pacto, voume para a oposición e fago acordos puntuais en este senso. E goberna a minoría o Partido Socialista. Esta é a solución. Sí, pero a ti como vale, eso é unha posibilidade, ya o que dis ti, e igual salvarían os móveis, se pode decir de alguna maneira, sobre todo a dignidade, que é moi importante, o que pasa é que hai que sopesar. De todos modos, eu tamén estando na súa posición é complicado tamén. Teñen uns proxectos en marcha. Pero que proxecto? Ti sabes que no último mandato anuncios e accións do que están facendo. A mí se me dices, teño para a Plaza de Abastos, aquí está a documentación, este proxecto, estes cartos aprobados, pois eso pode vender. Pero sabes como a min que cando pisas a alfombra vermella e tes a poltrona costa deixala. Pero Tato, pero hai unha cousa que é a seguinte, inclusive en esa tesitura que diste, o Partido Popular ten moi fácil decir, presidente da Diputación ou presidente da Xunta, levamos para Carballiño esta cousa, inda que estén na oposición e que se colan na medalla a eles. Sí, que sí. Entón, creo que é a situación máis favorable para o Partido Popular. E logo tamén hai outra cuestión que plantea aquí un ointe que nos escribe por WhatsApp, que di que, por exemplo, que o Partido Popular, o sea, que por unha banda non darían os números para producir ese relevo de alcaldía se os concelleiros socialistas non apoian, e logo que quedarse como está o Partido Popular con un alcalde accidental non lle dá tampouco as competencias plenas de un alcalde. Entonces isto pode ser pois que non é o que queira o Partido Popular, porque, por exemplo, non podería cambiar a estrutura da Xunta do Goberno local, non podería cambiar competencias delegadas, non podería concertar operacións de crédito. Si crees que realmente eso é moi importante. Deixareme acabar de ler. No Partido Popular son conscientes destas limitacións e este ointe di que entende que esta situación igual non lles vale, porque, claro, non son competencias plenas e eles tuveron un acordo para no último ano con competencias plenas. Pero que limitacións, a ver, son vale, de acordo, eso pode ser unha... estarán sopesando esa cuestión tamén, pero iban seguir ca alcaldía en función, de acordo, non de pleno, pero as competencias, eu creo que esa, sinceramente, é importante, non é importante, non é o mismo estar en funcións que ter as competencias todas. Pero vamos a ver, aquí o problema é o seguinte, tú tens que sacarte desta situación anómala políticamente. Xa foi anómala cando se firmou o pacto, xa falamos das tertulias. O Partido Popular, a situación que plantexo é a máis doada para que eles queden ben vistos. Sí, porque aparte faz esta situación, é dicir, non se cumpriu, nós fomos uns cabaleiros e automáticamente pois resulta que temos que marchar porque non se cumpriu o tema. O Caramelinho xa lle meteron, estuvo de alcalde en funcións non sei canto tempo, 8 meses, o que sea, máis ou menos, nos arriba máis que vai a estar 2 máis. Sería o máis lógico que tomaran esa decisión, pero a bote pronto, a simple vista sería o máis lógico, pero o máis lógico era que cumpriran un acordo.
Bueno, a eso por suposto. Digo por parte do Partido Popular que é o que estás plantexando. Claro, eu digo que algo terán que facer cando remate o plazo, terán que tomar unha decisión. E eu xa digo, falar comigo que vos digo que tenes que facer. E é isto. Bueno, de que vamos a ir a publicidade, cambiar de tema, porque, bueno, este tema ainda nos vai a dar para varios días, sobre todo nos próximos días. Unha semana, Claro, un día arriba, día abaixo. Pero xa puxemos sobre a mesa as distintas opcións, as nosas opinións, pero que conta é o que vayan a facer eles. E sí que, a ver, o outro día, insisto, que estivo aquí Pepe Castro e daba a entender que eles, se non teñen o respaldo, que se irían a oposición. Era o que daba a entender, pero as cousas, sabedes, que en política, tamén decía él que en política as cousas cambian de un día para outro. E a opción que plantea Chema é certo que é unha opción que, ben traballada, non nos deixaría en mal lugar. Absoluto. Ainda por iba anunciando en pre-campaña que o Partido Popular, pero máis, imaginades, ainda que pase por oposición o Partido Popular, mañán fai a Xunta de Galicia ou a presidencia da Diputación un anuncio potente e quen o rentabiliza é o Partido Popular, ainda que non este gobernando. Bueno, pois aí o vamos a deixar a espera de novos acontecementos, ainda que isto dá para moitas tertulias, e igual temos que convocar unha extraordinaria se anuncia algo antes. Vamos a facer unha pausa que tamén quería, Víctor sacou aí un tema que quería tocar tamén, que ten que ver con, xa que falábamos de proxectos, non? Con ese proxecto nas Barcias e con algunha cousiña máis.